a parroquia Chantadina de Sabadelle vístese de gala para dous días de festa, igual os santos da igrexa, onde puidemos ver como están preparados para ser homenaxeados estes días, en concreto a Virxe do Carme, a cale honrada nestas festas. Unhas tallas que repousaban na igrexa parroquial á espera do seu gran día para sair en procesión. En o campo da festa tamén se preparaban os derradeiros detalles para que a troula este asegurada. Membros da Asociación de Veciños que é a organizadora do evento, suando a gota gorda, estaban asentando a barra do bar para refrescarse estes días, que se quenta así quedarase pequena. Un evento o que hai que dedicarlle moito tempo e traballo. Bastante. Bastante, pero bueno, merece a pena, non? Si sale ben, que esperemos que sale ben. Estamos intentando facer unha festa un pouco en plan diversión para todo o mundo, para rapaces novos, para, para todo o mundo, ben vistes o programa das festas. Había, pues, hai unha orquesta, atracción que a do sábado, que non sabemos o que fará, pero esperamos que faga ben. Hai un humorista, hai un gaiteiros á mañá, hai música clásica o domingo a, a media a mañá e a mediodía, a banda de chantada, hai unha orquesta moi boa o domingo, e hai diferentes xogos populares e non tan populares inventados así un pouco por nós, para os rapaces máis novos, o campeonato de tute para a xente maior, e Bueno, intentamos facer o mellor que podemos, non? Bueno, tamén estades eh, metendo agora o que é o, bueno, o aspecto gastronómico, non? Si, sí, hai pulpo e carne ao caldeiro para comer na festa o que queira vir. Ese é un aliciante máis, non? Para que a xente se poda chegar a sabadell. Pois se anima a vir cenar e, de paso, pois este na festa, non? Nos acompanha na festa. Bueno, é supuestamente desde faianos un humorista. Eso por que? Pois porque nos parece que, sobre todo nas épocas de crisis en que estamos, fai nos falta rirnos de algo, non? entonces pues eu creo que é algo máis uns cartos que habías meter un orquesta mellor algo mellor, pois meter un humorista é, algo máis parecenos así Bueno, a asociación de veciños polo que vexo goza de boa saúde, non? Home, en principio sí, eh? a ver se si como salimos desta, pero bueno, pensamos que sí. <laughs> Xa ben, en Sabadelle estes dous días saberá todos os elementos para pasar dous días de festa unha boa oportunidade para chegarse a talí, ben para comer no campo, escoitar música ou rir un pouco. Invitamos a todos os que queiran vir e debemos desagradecer moito a xente que nos ajudou, xente de chantada, aportacións para un libro que facemos, aportacións económicas, aportacións fora do libro, xente que nos dá algo, e os veciños de Sabadella, por suposto, claro. Que disfruten da festa, que o pasen ben, e que eu diría unha cousa, non? que saquemos o neno que levamos dentro nestes dous días o lunes hai que volver outra vez coller o sacho pero bueno, deico o lunes polo menos sacamos o neno que levamos dentro e deixámoslo correr por Sabadell adiante esa é a idea